Rianxo degustou a súa xouba. O Campo da Riba foi o epicentro da gastronomía e por el pasaron miles de persoas para probar a xouba en empanada, frita ou en escabeche. O Concello de Rianxo foi un fervedoiro esta fin de semana na que se xuntaron a Feira do Libro e a Festa da Xouba, ademais de ser o Día de Galicia. Centenares de persoas visitaron o municipio para degustar un dos produtos máis destacados do seu mar, a xouba. O centro neurálxico foi o Campo da Riba, que estivo concorrido toda a fin de semana. Para min, unha inmensa honra darvos a benvida a unha nova edición da Festa da Xouba, 31ª edición xa desta festa, que é unha das celebracións máis representativas da nosa vila. Unha festa que fala do que somos, do que fomos e do que queremos seguir sendo no futuro. Unha festa que reúne alrededor da mesa a veciños e veciñas, ás persoas que nos visitan cada verán e a todos aqueles que senten un cariño especial por esta vila. Afirmou que poucas maneiras hai máis auténticas de celebrar o 25 de xullo que poñendo en valor o produto do mar de Galicia, neste caso o rianxeiro. Porque Rianxo non se pode comprender sen o noso mar. A nosa historia está escrita coa sal da ría de Arousa, co traballo das embarcacións que cada madrugada saen faenar, coas mans das redeiras, co esforzo das mariscadoras, coa experiencia dos mariñeiros, ca labor das conserveiras e con todas esas persoas que ao longo das xeracións fixeron do mar moito máis que un medio de vida, fixeron del unha cultura e unha forma de entender a vida. A cultura mariñeira de Rianxo é un patrimonio vivo, está nas nosas tradicións, nas nosas festas, na nosa gastronomía. Bustelo apuntou que a xouba representa o espírito de Rianxo dos traballadores do mar. É un produto humilde na súa apariencia, pero extraordinario pola súa calidade, pola súa tradición e polo seu valor. É un símbolo da riqueza da nosa ría e do inmenso patrimonio gastronómico que Galicia ofrece para o mundo. Pero detrás de cada xouba hai moito máis que un excelente peixe. Hai sacrificio, hai coñecemento transmitido de xeración en xeración, hai respeto polos ciclos da natureza e hai unha forma da vida que merece ser recoñecida e protexida. Por iso, celebrar hoxe a Festa da Xouba é moito máis que celebrar un produto gastronómico. É render homenaxe a esas mulleres e aos homes que fixeron posible o desenvolvemento desta vila. E agradecer o esforzo de todas as familias que viviron e viven da pesca, ademais de recoñecer o valor do sector pesqueiro e conserveiro, piares da economía local e da identidade. Como alcalde, quero expresar o compromiso do Concello co futuro da nosa cultura mariñeira e do noso sector do mar. Coidar da nosa ría, apoiar aos profesionais do mar, promover o consumo dos nosos produtos e transmitir ás novas xeracións o orgullo polo noso patrimonio non é só unha responsabilidade institucional, é unha obriga moral con quen nos predeseu e con quen virá detrás de nós. Quero agradecer sinceramente o traballo de todas as persoas que fan posible esta festa. A Cofradía de Pescadores Virxe do Carme de Rianxo, representada aquí polo seu patrón maior, ao Setero Estaleiro, ás persoas que participan na organización das diferentes actividades e moi especialmente aos homes e mulleres da Comisión de Festas de Leiro que un ano máis se involucran para cociñar fantásticamente a xouba. Que se degustou en empanada, en escabeche, frita ou asada a grella. Logo da apertura da carpa foi a quenda de fogo fatuo co seu tradicional baile das francadas. As longas colas fixeron acto de presencia grazas á acollida que tivo esta 28ª edición da Festa da Xouba na que se degustaron 50 kg de xouba en empanada e máis de 100 fritida. As estrelas das xornadas, as racións esgotáronse rapidamente.